Vistes, xa me contaredes que vos recorda. A mí me recorda pezas de fai miles de anos. E para empezar, estou en Reboredo, estaba confundido coa Reboreda de Redondela, non, Reboredo de Melide, E aquí, integrado nun muro, aquí no pequeno núcleo de casas que hai nesta aldea, aparece esta figura. Como vistes, a mí me recorda algunha que vin por aí, hasta incluso me recorda a Lonieco, unha divinidade que se conserva no Museo de Pontevedra que aparecera en Lourizán, un dios, un deus da fertilidade. Bueno, pois así, ou algunha máis que topei por aí que vin, non? Vedes a cabeza, uns ollos, boca, nariz e un corpo, eu creo que sería o corpo moi desproporcionado en relación á talla. Isto mide sobre 40 centímetros e poñamos sendo xeneroso 20 de ancho. Aquí está. A mí tamén me recorda un extraterrestre, é curioso. Bueno, se sabedes algo máis, eu vou facer un traballo, porque eu estou casi no convencimento personal, eu non sou entendido nada, de que esta peza pode ser de origen castrexo, non sei a historia dela, pero apareceu integrada aquí, non sei se nesta zona habría un castro, e podría ser unha divinidade, como a Lonieco que falaba antes. Veña, vos deixo. Reboredo Melide, non Reboreda, que se me iba o santo cero. Se vos gusta, darlle o botón. E gracias por estar aí.